A Constitución española garante a participación da comunidade educativa na xestión dos centros públicos. O goberno do PP, o Alonce, incumpre este mandato. Xa está recorrido e seguramente o Tribunal Constitucional darános a razón. Comisións Obreiras seguirá defendendo que sexa a comunidade educativa a través dos consellos escolares que de maneira democrática elixan as direccións dos centros. Para xestionar un centro é necesario unha dotación económica suficiente. Nos últimos anos vivimos continuos recortes nas partidas de funcionamento dos centros. Os docentes de Comisións Obreiras consideramos necesario o aumento destas partidas para que os centros poidan seguir funcionando cos medios necesarios. Está nas súas mans.